As cestas de Nadal protagonizan tamén estas xornadas de celebración. A variedade e as novidades introdúcense no mercado para satisfacer a todos os públicos. Non hai Nadal sen a súa cesta en moitas empresas, tradición moi agardada para un gran número de traballadores. Na actualidade hai unha gran variedade, algo que puidemos coñecer no Cash Record de Ribeira. Temos unha amplia gama que ademais este ano aumentámola. Non só temos a típica cesta de Navidad, en varias versións, desde un precio así económico hasta chegar a uns precios un poquinho máis altos. Temos bandexa de Navidad, temos lotes en caixa de cartón. Este ano ademais incluímos maletas, incluímos unhas neveras, incluímos uns troleis, para cambiar un poquinho o tema de todos os anos. Outro aspecto no que prima a variedade é nos produtos que se inclúen. Normalmente os lotes solen ser un poquinho máis básicos, pero dentro da cesta tanto pode levar paleta como pode levar xamón. Temos unha cesta ademais xa exclusiva con produto galego, solo produto galego. E hasta este ano temos unha cesta tamén, unha cesta infantil para poder regalarlle aos nenos que tamén teñen dereito a levar a súa cesta. Este ano novamente están a ser un éxito. Tanto en cestas como en lotes, é unha cousa que normalmente, que non se perde esa costumbre. Normalmente, buscan tamén, agora cada vez buscan un poquinho que sea algo máis innovador, por iso che dicía o tema de neveras, troleis, cambiar, que non só que sea a típica cesta de mimbre que moitas veces non sabes que facer con ela cando sacas todas as cousas que non sabes que facer con ela. Entonces, ahora mismo apostamos por este tipo de referencias que, tanto eso como un trole ou unha nevera, poderlle sacar algo de rendimento despois. Tamén destaca o gran abano de prezos que hai, aptos para todos os petos. Podes encontrar un lote desde 19,95, pode chegar hasta 90 euros. En cestas tamén pode chegar hasta 200, 300 euros. Empezar en 79 euros, 59 euros. Todo depende do que a persona queira gastar. Pero non suelen mirar nestas fechas, non se suele tamén mirar o precio, pero son un poquinho máis abertos, sí, por eso. Normalmente hai xa preparadas cestas, aínda que hai posibilidade de que cada un poida preparar o seu propio lote. Con X referencias que lle interesa, tamén lle facemos. Non podemos facer toda a cantidad que nos quixéramos, porque iso require moito tempo preparalas, pero sempre se fan algunhas destas cestas e lotes e sí que se siguen facendo. Faltan 20 días para a celebración grande do Nadal, pero xa son moitas as persoas que se achegan para facer as súas compras e encargas. Empezan máis as cenas de empresa, estáse xa notando moito, tanto no sector de bebidas, que ahora mismo tanto todas as bebidas de alta graduación como champáns, viños, notase o aumento de ventas, e despois en frescos, claro, tamén empezas a vender xa o cordero, moito chuletón tamén, en tema de pescado, os mariscos, bogavantes, o boi, despois peixe salvaxe. Notase que o incremento das ventas, ademais, tamén en referencias que son un poquinho máis caras. En xeral, todos os produtos están a un prezo similar aos do ano pasado, aínda que hai excepcións. A carne sí que subiu, a carne de ternera sí que subiu, pero máis ou menos son os precios que andan polo mismo do ano pasado, máis ou menos. Despois hai as ofertas puntuales, como todos os anos, pero hai un problema co gambón. O gambón este ano hai escasez, entonces aí sí que no gambón sí que hai un pequeno problema, é unha subida un poquinho máis, que aí sí que se nota, pero no demais máis ou menos como ano pasado. Hai xente que está adiantando as súas compras e sempre está o que agarda o último momento. Neste caso contarán con produtos ao longo de todas estas semanas para abastecer a demanda.